Hola. Boas tardes outra vez a todas e a todos. Benvidas e benvidos a unha nova charla de Santa Clara. Seguimos a percorrer os resultados que está extraendo o noso equipo de traballo. Xa vimos que deran os movimentos de terras, as achadas que fixemos aquí no convento, vimos que contaban os muros de Santa Clara, tamén vimos toda a cacharrada que sacamos na nosa excavación. Sabemos un pouquiño que pasaba coas mortas e o morto que apareceron tamén na excavación, e hoxe vamos a facer un percorrido polos papéis de Santa Clara. Vamos a ver que nos conta a documentación da man do doutor Suso Vila, que foi o coordinador de todo o equipo de documentación do noso traballo. Eu xa me calo e deixo vos con Suso. Bien. Moitas grazas, Rafa. Aí compartimos aí uns cantos meses en Santa Clara, dando voltas, cavando, mirando, ollando. Mentras eu tamén observaba o propio convento, porque o traballo aquí foi multidisciplinar. Xa non só é un traballo arqueolóxico, un traballo de lectura de paramentos, o traballo antropolóxico, senón tamén esos papéis que permitía ou que podía permitir precisamente conectar diferentes puntos. E veremos que realmente ten axudado a pesar das dificultades que nos temos atopado dentro do equipo, tanto eu como Lara Barros, Pirusa, Pilar Blanco, que estiveron aí tamén buscando entre os papéis que xa podedes imaginar dispersos. Antes de entrar en anécdotas, historias, eu vos teño que resumir un pouco a base. A base, indudablemente, é a búsqueda da bibliografía, do publicado. Non había demasiadas cousas sobre Santa Clara, sen cuestións moi concretas, algunha tese de doutoramento, de Otero Piñeiro, sobre a actividade económica do convento nos séculos XVII e XVIII. Pero, bueno, ainda así, permitía unha base para ir establecendo un punto de partida. Que arquivos era necesario visitar, consultar? Dados que vedes aquí, desde o Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra, por suposto, o Arquivo do Museo de Pontevedra vai ser unha referencia total, o Arquivo Histórico da Diputación, Arquivo Histórico Nacional, Arquivo do Reino de Galicia, Arquivo Histórico Diocesano de Santiago e o Arquivo de Santa Clara de Pontevedra. A dispersión dos papéis. Por que? Vamos, que normalmente, só é habitual que nun mosteiro, nun convento, atopemos diferentes partes do seu arquivo disperso. Sobre todo no Arquivo Histórico Nacional, foi habitual no século XX pasar, trasladar unha parte do seu acervo documental, incluso das propias catedrais, para ese gran Arquivo Histórico Nacional en Madrid. Que pasa? Que en Santa Clara vemos que un convento que seguiu realmente aberto ata o 2017, temos unha gran dispersión. A partir dun convento que podemos ver que tivo unha continuidade ao longo dos séculos, non tiña moito sentido. Claro, esa dispersión se basa primeiro na exclaustración de 1868. Iso é o gran momento. En ese momento, despois da Revolución de Setembro, se remarca unha lei na que os conventos con menos de 12 profesos, profesas, ou que non tiveran unha actividade asistencial, un semellante, unha utilidade pública, quedaban exclaustrados e que pasaran o convento da súa orde máis cercano. No caso de Santa Clara de Pontevedra, pasaron ao Mosteiro da Concepción de Tui. É curioso que, lendo a documentación do Arquivo Histórico Diocesano de Santiago, vemos as notas entre o gobernador civil e o arcebispo de Santiago que rebotaban pestes contra esa medida e que era mellor que desaparecese o convento de Tui e que todas se xuntasen o de Santa Clara. A veces en medidas que ao final non teñen aí fin, pero vemos un pouco o entramado detrás dese tipo de accións. En 1868, a Deputación que fai un inventario de todos os bens que había dentro do convento, as edificacións, e un deles é o propio arquivo. Sabemos que aí xa non fala, por exemplo, dos bergamiños,
Aí sabemos hai unha ausencia, pero sí que fala de outro tipo de documentación, de documentación económica e demais. Que pasa? Que probablemente, cos anos da ausencia das monxas, ata 1875, foron desaparecendo os documentos paseniñamente. Por exemplo, un dos que puderon recoller esa documentación vai ser a Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra. Claro, ver dispersos vai accedendo incluso, a veces, pois, grandes filántropos do momento, como Ricardo Balanco Cicerón, chega a adquirir algúns dos volumes importantes, como logo veremos, de Santa Clara, para darlo á Sociedade Arqueolóxica. De esa maneira, grazas a iso, pois, se poderon conservar algúns dos documentos máis importantes de Santa Clara. Nosos casos, sí que podemos sospeitar que foron desaparecendo ou diminuindo o grosso. Cando volven as monxas, teña aí esa parte documental xa minimizada. Logo, como vos dicía, no século XX, unha parte marcha a Madrid. Logo temos un montón de documentos ou de pergamiños medievais no arquivo do Reino de Galicia. Iso ven os preitos do século XVII, do século XVI, pois normalmente se incorporaban os originais. Grapaban aí, o original, para restablecer os dereitos que tiña o convento sobre diferentes propiedades, e desa maneira teñen sobrevivido unha información realmente interesante e importante para a lectura de todo o convento. Ademais que documentación que agora está digitalizada, por tanto, o acceso moito mellor. E logo xa teríamos a desaparición dos documentos. Por que digo isto? Cercando Lalabarros, Pirusa, xa chegaron en setembro a Santiago, a Santa Clara de Santiago, que era que tesoraba o arquivo que aquí permanecía, se levara para allí, pois descubriron que desapareceron pergamiños. Pergamiños que sabíamos que existían porque aparecen nos estudios de Otero Piñeiro, por exemplo, no 2004, en algúns estudios do 2014, tamén se mencionan a documentos do arquivo do convento. Por lo tanto, tenemos que sospitar que entre 2014 e 2017 aí desapareceron bastante documentación. Non sabemos como, pero que desapareceron. Igualmente, hai comentarios que son bastante habituais, que as monxas eran maiores, entón non sabían aí o que tiñan. Aí entraba xente, aí temos unha situación así un pouco especial, que ten dificultado precisamente o estudio. Ainda así, temos que reconhecer que, grazas ao arquivo do Museo de Pontevedra, temos un acervo documental bastante amplo que nos permitiu nestes meses dar unha visión bastante acertada do que foi o convento e a súa propia historia. Logo temos algo que é fundamental e a veces nos esquecemos, que son os vellos estudios, que, inda que os mesmos teñan un sesgo moi claro, teñan un tempo aí xa moi pasado, e, por tanto, as súas análisis non nos valen en moitos casos, pero para Santa Clara sí que é importante, porque estes estudios de historiadores franciscanos dos séculos XVI, XVII, XVIII, son os que marcaron moitos dos datos que se siguen a utilizar hoxe en día para Santa Clara. Eu dividiría en dous. Un, a contundencia de estes historiadores que accederon, en moitos casos, ao arquivo original. Entón, sabía os documentos, os primeiros documentos medievais que conservaba Santa Clara, que había. E sempre vai xirar todo alrededor de Dona Mayor Pérez e de Abadesa Leonor Rodríguez. Por lo tanto, vemos aí que hai xa unha base importante. Pero logo temos un pequeno detalle que se ten repetido, que é esa data que soe aparecer de 1272, curiosamente relacionada con Dona Mayor Pérez, que logo xa falaría un pouco máis dela. Ese dato é un erro que surde por Luca Cerrebadi en 1654. Se equivoca facer a datación dun dos pergamiños do convento, e iso vai ser repetido por Jacobo de Castro, e chegar ao século XX,
que se seguía repitiendo. Eso sí, algunas historiadoras, historiadores sí que ponían en dúbida porque no atopaban ese documento. Pero, ainda así, seguía estando ahí. Por lo tanto, estableciendo o que sería a orixe de Santa Clara, pues eso, unos 30 años antes de la finalización del século XIV. Un dos que se achegaron ao arquivo de Santa Clara foi Fra Martín Sarmiento. Xa tiña unha relación moi importante co convento, prácticamente desde pequeno. El vai analizar a documentación, a utilizarla nos seus estudios, e, por tanto, tamén temos pois un gran investigador, un gran erudito, que accedeu ao arquivo original de Santa Clara. E nos repite o mesmo, nos repite esa gran doazón de Dona Mayor Pérez, da abadesa Leonor Rodríguez, e, por tanto, nos dá xa unha clave realmente das orixes de Santa Clara. As orixes de Santa Clara, como vos dicía, se ten relacionado pues, con unha fundación de finais do século XIII, con esas datas. Tamén temos aí outras datas que tanto Lara Barros como Pirusa tiveron que desbotar. Por exemplo, Marta Cuadrado, no seu estudio da Igrexa de Santa Clara, na que estamos, falaba dun documento de 1293, dunha monxa, Teresa Pérez, e aí unha doazón. Ese documento non existe. Debe ser unha equivocación, unha transcripción, e, por tanto, nos encaixa máis o panorama realmente alrededor desa documentación de Santa Clara. Porque o documento máis antigo, bueno, hai varios documentos do século XIII, por suposto, pero son realmente os dereitos que tiña Santa Clara, diferentes propiedades que van a ser doadas no século XIV. Entón, por iso vai guardar o convento ese tipo de pergamiños. E un deles, por exemplo, é o de Teresa Pérez, en 1297, a parte da familia dos Chariño, que, claro, está falando desas propiedades que vai herdar esta muller, que logo vai ser monxa de Santa Clara. Pero, en esos momentos, non fala nin do convento, nin que ela sexa monxa. Por tanto, era contradictorio que en 1293 aparecese Teresa Pérez como monxa. Aí había unha contradición, había un problema, ademais, cando non aparecía a abadesa Leonor Rodríguez, que sabemos que era a primeira, porque non hai nada máis. Por tanto, empezaron un pouco a abrirse un pouco o panorama do convento. Entón, cal sería a orixe? Pois neste documento que atesoura o arquivo do Museo de Pontevedra, que afortunadamente se gardou, 1310, é realmente o documento máis antigo que se conserva de Santa Clara de Pontevedra. E estamos falando realmente da doazón máis potente que recibe o convento, que menciona a abadesa Rodríguez, realmente como fundadora. Por tanto, aí estamos falando que alrededor dese ano é cando se produce a fundación, e que dá unha serie de propiedades entre Caldas de Reis e o río Miño, que logo, por suposto, máis polo miúdo, se detallarían. E, ademais, o vamos ver na documentación posterior, como vai aparecendo de novo Mayor Pérez, pois en diferentes doazóns, xa xa non só directamente ao convento de Santa Clara, sino as monxas, tanto de compra ou de venta, de apoio ás monxas que entrasen ao convento. Realmente, tendo un papel destacado a hora de gestionar esa creación do convento de Santa Clara. Por tanto, temos que aí que modificar esas datas que iban bailando. En 1310 é o ano de fundación de Santa Clara de Pontevedra. Logo, claro, sucesivamente vamos a ter unha serie de documentos realmente importantes, o privilexio do rei Fernando IV sobre os 20 librados que tiña o convento, esas 20 persoas que, libres de impostos, podían axudar, traer cousas ao convento, e que vai dar realmente bastantes problemas ao longo dos séculos. Ou o de 1324, de visita dos bispos de Ourense, de Lugo, do arcebispo de Santiago, un par de veces o ano, que podían entrar dentro do convento, e que garda relación a unhas mostras generosas, parece ser, por parte destos prelados cara a Santa Clara, que non sabemos exactamente que consistía. Esta relación cos bispos
este tipo de concesión papal, ademais, vai ter moita relación tanto co papel da abadesa, Leonor Rodríguez, como con Mayor Pérez. Aí é a política familiar, tamén aí ten peso precisamente para ese tipo de concesións. Por exemplo, nos privilexios de Fernando IV non é casual que un dos membros importantes da corte de Fernando IV, que é Copeiro Mayor, é un mariño. É Leonor Rodríguez e mariño de Lobeira. Realmente debía ser seu tío. Por tanto, paio mariño. Por tanto, vemos aí un pouco as relacións familiares para conseguir ese tipo de documentación. Ven a través directamente da familia da abadesa, ven a través de dona Mayor Pérez. Por tanto, aí establecemos un punto de aparte que ademais podíamos engadir. Na vida de Mayor Pérez, que é realmente moi interesante, temos aí outras doazóns. A de 1310 a Santa Clara de Pontevedra, a primeira, pero con anterioridade xa tiña feito a Santa Clara de Santiago, 1302 e 1308. A relación con Santa Clara de Santiago era relación familiar que a súa irmá, María Pérez, tiña sido abadesa de Santa Clara de Santiago. Entón, ten unha primeira doazón ao convento compostelano, 1302, importante, e a de 1308 é moi interesante, porque é unha doazón sobre os barrís, unha renta realmente anual sobre os barrís de viño, cargado sobre as súas viñas, e o dereito que ten ela, unha especie de dote, para entrar no convento, tomar o hábito e entrar no convento de Santa Clara de Santiago. Claro, resulta curioso que 1308 e 1310... ela concede unha potentísima doazón a Santa Clara de Pontevedra, está falando tamén de tomar o hábito, cando queira, pero en Pontevedra. Está claro que en 1308 non existe Pontevedra. Por que? Non existe Santa Clara de Pontevedra. Mayor Pérez, ainda que teña unha familia aí en Santiago, desde o seu casamento con Fernán Núñez de Aldán, é realmente unha pontevedresa máis. Toda a documentación que se xenera a finais do século XIII alrededor de Mayor Pérez xa en Pontevedra. Por lo tanto, ela sería a primeira interesada por un mosteiro ou un convento femenino aquí. En 1308 ainda non atopara, non veía ese efeito. En 1310, sí. Temos aí esa sucesión cronolóxica aí perfectamente definida que reforza precisamente ver ese ano de 1310 como de comezo 1310, 1309, aí dá o mesmo, aí de comezo, nun espazo ás aforas de Pontevedra, das murallas, da Porta da Rochaforte, probablemente un gran agro que pertencese ou ben a Mayor Pérez, xa daquela, teña propiedades aí nos alrededores de Pontevedra, pero eu sospeito máis pola familia de Leonor Rodríguez, dos Mariño, que tivesen aquí un gran agro e o convento xa se fundase directamente aquí. Que non é un feito a veces normal, os conventos, mendicantes, moitas veces ten moitos traslados, porque a primeira fundación é un pouco en precario, en lugares pequenos, en lugares malos, o que acontece en Santiago, precisamente un lugar pantanoso, e a comezos do século XIV se trasladan ao lugar que vemos ainda actualmente. Esos cambios son bastante habituais. Aquí, en Santa Clara de Pontevedra, vemos que se asentan en un gran espazo homoxéneo, e daqui xa non se van a mover. E ademais que vai ter un perímetro ben marcado e sinalando ademais unha importante influencia no urbanismo de Pontevedra. Era un pouco unha semblanza de Dona Mayor. Cando empecé a falar con Manolo Rey, con Rafa, estamos aí nos inicios da investigación, unha das cousas que máis me chamaba a atención era un pouco ese baile de anos, non me cuadraba para nada, ese ano 1272, Dona Mayor Pérez, pero, bueno, se está a comezos do século XIV, está facendo esas doazóns a Santiago, durante varias décadas máis, estaríamos falando de unha gran longevidade, e non encaixaba para nada. Cando se foi limpando ese escenario, pois, indudablemente, xa aclarou moito. Pero a mí me chamaba a atención, incluso, eu estaba un pouco mosca co tema, incluso pensaba que realmente existían dúas Mayor Pérez, a de Santiago e a outra de Pontevedra.
porque estamos falando dunha actividade extraordinaria que non sería propio dunha muller, que realmente non se lle tivo pois, un caso moi excesivo dentro da historia medieval galega. Cando puidan aclarar, pois, grazas a este documento, precisamente, que estaba así moi deteriorado, se pode ver perfectamente non o nome do pai, pero Vidal, pero sí o da nai, Teresa Sánchez de Ulloa. Claro, estamos falando do Moscoso, do Ulloa, familias potentes que están nacendo, se están emerxendo nesos momentos. E, por suposto, ser como muller ou viúva de Fernán Núñez de Aldán. Por tanto, hai confirmar que esa dona maior Pérez que aparece en Santiago e a maior Pérez que aparece en Pontevedra é a mesma muller. E a muller, ademais, forte, muller que está a xestionar pois, as súas propiedades, que incluso realiza pois unha doazón a unhas monxas que van entrar no mosteiro que logo quedaría para o convento. Son os baños. Claro, eso sería algo extraordinario. Estamos falando, ou estou a falar, de un dos personaxes máis importantes da Idade Media Galega. E, sin embargo, que estaba aí semi-oculta. Falando unha muller que está participando na consolidación do mosteiro de Santa Clara de Santiago, en Pontevedra, que está xestionando as súas mesmas propiedades ou construindo, como un negocio máis, uns baños. En Galicia só temos documentados dous baños públicos, os de Ourense, de forma natural, teña aí agua quente xa, de serie, pois non teña problemas. Pero aquí construir uns baños públicos é complicado. Toda a canalización da auga, de ver as condicións. Claro, estamos falando dunha muller, inda que viúva, pero con iniciativa empresarial e máis. E que quedaba un pouco marxinada. Se falaba aí un párrafo como moito, aí e pouco máis. Por tanto, temos un personaxe realmente potente nas primeiras décadas que ademais se preocupa precisamente do convento, a seguir sempre facendo doazóns, intercambios, ventas aí as monxas, que precisamente era para axudar como dote para a entrada no convento, aí ata 1330, polo menos. Realmente foi toda unha aventura, descubrir a dona maior Pérez, porque, claro, empeza a dar todo o seu patrimonio, o que tiña en Santiago, o que tiña en Pontevedra, todas as propiedades que destas familias tiñen moi repartido por todo o territorio galego. E, oi, de onde lle ven tantos cartos? Era viuda de Fernando Núñez de Aldán, aparte, en segundas nucias, o primeiro matrimonio con Alfonso Sánchez, non sabemos exactamente quen era, que familia pertencía, que deixou, debeu de morrer pronto, temos aí constancia en 1983, nun reparto familiar, e, por suposto, ela se ve que se casa libremente con Fernán Núñez, porque non hai realmente xa un impedimento familiar, non hai unha estrategia familiar de encaixala cara unha liñase ou outra. Por exemplo, a súa irmá, que da viuda e vai de Abadesa a Santiago. Aquí, neste caso, ela se casa con Fernán Núñez de Aldán e que acontece? Fernán Núñez de Aldán é un home de confianza de Sancho IV, do rei. É curioso que Sancho IV ten alrededor na súa corte un montón de nobres galegos aquí das Rías Baixas. Ten aí os Mariño, ten aquí o Saldán, ten aí o Souto Mayor. Non é casual que o bispo de Tui, Xoán Fernández de Souto Mayor, realmente era un cabaleiro, viúvo, e o nomea bispo de Tui, e logo vai ser notario, está aí na corte, un cargo importante. Aí hai un grupo importante. E, ademais, ten un tratamento especial con Fernán, porque lle vai conceder, en 1286, unha serie de extensas propiedades en Murcia. Alfonso X deixara a parte da horta murciana para os monxes, e Sancho IV cambia esa idea que non se establecera, e lle concede as alfabas de Murcia a Fernán Núñez de Aldán. Pasa que, claro, Murcia quedaba moi longe de aquí. Claro, normalmente ese tipo de concesións de doazóns reais non se podía vender a ninguén. Entón, que fai Fernán Núñez? Pois, fala co rei, me permites vender, a orden de San Xoán de Xerusalén a quere comprar,
Entonces el rey lo permite. Ahí tengo un trato ahí de favor muy claro. En 1291 firman en Zamora esa concesión. A orden de San Juan le da 6.000 maravedíes a Fernando de Saltán, más 1.000 depositados en Pontevedra cada año, tanto a él como a su mujer, Mayor Pérez, hasta que morra. Claro, Mayor Pérez ainda morreu 30 años o 40 años después de esa concesión. Claro, tenía unas rentas tan grandes que podía permitirse Mayor precisamente eso, hacer esa abundancia ahí de doazóns, ese apoyo incondicional que ofrece a Santa Clara de Pontevedra. Claro, aquí me interesa, precisamente un poco para el tema de los baños, ¿dónde miraría Mayor o ese ejemplo, ese modelo de baños? Entonces, acompañando a Fernando Núñez de Aldán con la corte de Sancho IV. Están ahí, ahí itinerantes por media península ibérica, llegan a Toledo, Burgos, Zamora, indudablemente muchas de las localidades, sobre todo Toledo, tenían varios, bastantes baños árabes. Por lo tanto, pudo gustarle eso e implantarlo aquí. O modelo de Ourense, que también podía conocerlo, era diferente. Sabemos por lo tipo y además por los apeos del século XVI que realmente eran varias casas. Se juntaron, por lo tanto, modelo de agua fría, morna y quente. Que permanecieron cerca de la puerta de la Rocha Forte, no interior, siempre. Citania excavó en 2010 precisamente lo que era fonte de Santa Clara, o manancial, parte de las canalizaciones, que debieron ser aprovechados, no sé, un momento, en la Edad Media, para esos baños. Cuando los baños desaparecen, esa canalización luego se transformó pues, en una fonte que ainda, bueno, que el concello pues, reconstruyó, ¿no?, en su momento. Pero que está recordando que hasta el século XIX pues, había ahí una fonte mural y que se llevó un nombre además de Fonte de Santa Clara. Entonces vemos ahí que hay realmente una materia realmente interesante las orígenes de Santa Clara en un personaje realmente potente que está ahí en la propia fundación. Claro, o resto, las abadesas, ahí, para resumir un poco, si no nos vamos. Las donas pobres, claro, hay que pensar que Santa Clara es una orden mendicante, una orden ahí que busca pobreza. También las excavaciones, la parte medieval, poca cosa afloró precisamente por esa condición, las dificultades. También, Leonor Rodríguez, eso, familia dos Mariño de Lobeira, ve ahí esas relaciones, es una personaje importante que, precisamente, que pasado tiempo, los cronistas franciscanos pues van a ponerla como una figura venerada en no convento. Precisamente tenemos que sospitar precisamente que ese sacigo que tenemos ahí precisamente fuese o lugar de enterramiento de Leonor Rodríguez. Sobre todo porque es un sacigo doble. Está realmente viendo cara al interior de Igreja y cara al claustro. En ese intento realmente que fuese un lugar de veneración tanto para clausura como para el interior. Por eso está ornamentado o está trabajado en una cara en otra, mientras que estos es pared cara al claustro. Y además que a pared interior, antiguamente, vemos por las fotografías, estaba en el medio, sobre la lápida, la parte central. Por lo tanto, viendo ahí con una especie de doble cara, realmente singular. Claro, eso, los cronistas estos del século XVI, como Gonzaga, etc., están hablando de esa veneración por Leonor Rodríguez, pero también sobre otras personajes importantes. Y aparte, curioso, como las abadesas, realmente son abadesas fuertes, las medievales tienen mucha más libertad, el século XVI prosigue esa fortaleza, ainda con dificultades, eso sí, pero es a partir del século XVII, esas son figuras que indudablemente ya no tienen tanto tiempo no cargo de abadesas, se van turnando mucho más, pero ya son figuras menores. Figuras realmente potentes, Leonor de Montenegro, que vaya además a chocar con franciscanos. Como luego veremos, va a haber muchas tensiones. Leonor de Montenegro va a ser la responsable realmente de traer y contratar a Cornelis de Holanda y hacer el retablo mayor en 1339.
Ademais de completar o doutorado, coa súa familia, financiar esa parte. Seguramente, máis das obras do locutorio, parte do claustro, tamén esa obra dela. Vai chocar co visitador franciscano, porque ao parecer non cumpría as ordenanzas. Parece ser que non temos aí moita información, pero parece ser que as monxas aí estaban un pouco por libre e o visitador franciscano quería que estivesen máis disciplinadas. Entón, castiga a Leonor de Montenegro e aparta do cargo de abadesa durante máis dun ano. Anos despois vai seguir sendo abadesa e se ve un pouco o carácter e que ten aí prestixio dentro da comunidade. Leonor de Meira, xunto coa súa irmán Teresa de Tábora, son dous personaxes interesantísimos. Sabedes que, aparte, escollen os apelidos familiares. Estos son Leonor de Meira e Teresa de Tábora, son netas de Pedro Madruga. Entón, já vemos aí un pouco, claro, son fillas de García Sarmiento, os señores de Salvaterra. Antes, toda a nobreza escollía o apelido que máis lle gustaba. Escollía no árbore xenealóxica, e eles se poñían. Teresa de Tábora, sendo monxa aquí en Santa Clara, vai ser nomeada abadesa de Santa Clara de Santiago, cando remata os tres anos de abadesa, volve aquí. Leonor de Meira ten unha vida moito máis longa, venerada, un personaxe realmente tamén que merecería aí coñecer un pouco máis. Eso sí, o que aparece, por exemplo, no arquivo do condado de Salvaterra, que está en Zaragoza, sabes que a veces os arquivos están moi dispersos e a veces ofrecen tamén información interesante. Era realmente, por exemplo, a renuncia dos seus dereitos á Casa de Salvaterra. Tanto por o dinero e logo tamén o pleito polas rentas a dote que as dúas irmáns tiñan aquí en Santa Clara. Vemos aí un pouco a documentación que se vai xerando e realmente de conflictos. Leonor de Meira, tamén a súa irmá Teresa de Tábora, entraron no convento con 6 ou 8 anos. Outro día falaban aí as antropólogas, falaban da anorexia nerviosa, desa crise de nenas de 6 ou 8 anos. Estamos aí, claro, meten aquí. A veces non tanto, son tamén as circunstancias familiares. Neste caso, probablemente a morte da nai, as dificultades do parto tamén, pois, en lugar de que na casa familiar educalas ou que crialas aí, que as metan no convento e xa veremos máis adiante. Ao final, quedan. Claro, que pasa que o máis sorprendente é que entra Leonor e Teresa con 6 ou 8 anos, como vos dicía, Leonor de Meira morre con casi 100 anos, máis de 80 anos dentro do convento. Claro, así tamén os problemas de alimentación e demais, aparte se levaban unha vida estética, pues, ainda máis así. E logo, unha das sorpresas, que me gustou moito, é que realmente Leonor de Meira viña sendo tía do conde de Gondomar. E o conde de Gondomar, cando visitaba aquí, digo Sarmiento, viña por Pontevedra, cando podía, e xaban aí sair de Valladolid, sabedes que o conde tiña que estar aí por unha cuestión do seu matrimonio, as condicións, que tiña que estar a maior parte do ano en Valladolid. Entón, claro, aproveitaba a veces algunhas temporadas, viña aquí e viña a visitar a súa tía. Que por iso aí temos algunha carta do conde, no que algunha das monxas, da que se queixa ou se lamenta, que doña Leonor soubo que o conde ia pasado por aquí e non a viu a visitar. É sempre que tamén vexades que o locutorio era un lugar moito máis utilizado do que pensamos. Era un lugar aí realmente con unha vida bastante intensa. E logo ese carteo, precisamente a conservación das cartas do conde de Gondomar, vemos esa relación fraternal, como mandaba libros para a lectura, para entretenimento, aquí ao convento, ou ben axudaba ao convento a Catalina de Lobera, precisamente no tema do privilexio dos 20 librados. Claro, ya que chega un novo rei, Felipe III, hai que confirmálo para reforzar aí o noso privilexio, que é o que é, pero aí nos aforra uns cartos. Pois o conde de Gondomar axudaba precisamente a iso na corte. Temos aí unhas personaxes interesantes. O mesmo pasa con María Sarmiento. María Sarmiento tamén, os cronistas franciscanos, nos falan realmente da súa veneración. Curiosamente, hai unha frase que nos pon aí
non sei se Gonzaga ou Wadding, que aparte da boca de Leonor de Meira, que cando alababa a María Sarmiento, que parecía un San Jerónimo. Claro, pero un San Jerónimo pola mortificación. Por iso, claro, o análisis dos osos nos dá unha medida da saúde das monxas, e como a mortificación, a disciplina religiosa, era unha realidade, non toda, non era tan serializada, como podemos pensar, pero sí que algunhas buscaban esa vida estética, esa mortificación da carne, e, por tanto, aí ese ascenso, esa búsqueda da veneración. Por iso, aí, convento aí con personaxes interesantes. Antes de pasar a outros personaxes importantes de Santa Clara, o tema da igrexa. Tío, visto aí que se ha dado moitas voltas. Primeiro, aclarar que as ordens mendicantes o que buscaban era isto, unha planta de salón. Non hai moitos cartos e queremos ter xa un gran espazo aberto para a predicación, a confesión. E pasa, estamos en Santa Clara, elas non poden predicar, viñan os franciscanos, pero ao final o efecto é o mesmo. Que entren as multitudes, un espacio grande, e así, canta máis xente, pois máis esmola. Que pasa? O que van a facer é un modelo sin selo. Mira, non temos cartos para hacer algo máis complicado, polo tanto, facemos un gran rectángulo. E iso que van a facer ao longo do século XIV. Aí, entre 1310, que temos aí constancia desa contratación de Mayor Pérez a Pedreiros para Santa Clara, tamén no propio documento de 1310 fala que se está facendo agora o convento, e logo temos o testamento de Aldonza Fernández Turrichao sería o apelido original, logo se popularizou como Churrichao, Turrichao, Torrechana, Torrechá, 1362. Que nos está a falar o testamento? Que a veces hai unha confusión na súa lectura. Non lle está dando cartos a Santa Clara para facer a cabeceira. Está dando os cartos a unha sobrinha, a Sancha Rodríguez, e se Sancha Rodríguez non tiña descendencia, pois entonces pasaban os cartos, os bens, a Santa Clara para que fixeran a cabeza, a cabeceira. Claro, debía ser algo plano, sen moito detalle ornamental, non quedaba moi gustoso para o momento, pero iso non quere decir que neste ano se este a facer a cabeceira de Santa Clara. Hai un testamento que consta. Que sucede? Temos, en 1403, o testamento de Roy Domínguez e a Cenda Pelaiz, que ademais se van querer enterrar no claustro de Santa Clara, realmente é un dato interesante, que o dan para as obras da Iglesia. Por lo tanto, estamos vendo que, sí, empeza a haber algo de obra. Está claro, hai unha abadesa da parte das potentes, da casa de Sotomayor, Aldonza Esteve de Sotomayor, temos aí os escudos, as flores de lis do Saldán, que ven aí por a linha dos Lantaño, e o escudo do Sotomayor. Vemos aí esa vía, como está traballando. En 1412 se copia o testamento de Aldonza Turrichao, que se incorpora a un preito contra Payo Gómez de Sotomayor, que é sobrinho da abadesa, tanto se pelesa. Claro, non temos constancia de iso, creo que 15 dese tipo de preitos. A partir do 16, do Arquivo Reino de Galicia, sí que temos preitos, temos aí información. Nestes momentos, esos preitos, aí non temos moito coñecemento, pero sí sospeitas. Se está a utilizar o testamento de Aldonza Turrichao. Por tanto, se está reclamando os cartos para a cabeceira. Claro, Sancha Rodríguez, no seu momento, non vai ter descendencia, polo tanto, pode pasar tempo, non ten que ser a data do propio testamento. E, polo tanto, Aldonza está a reclamar, probablemente, o descendente, o que lle correspondería por herencia, que a veces eran moi confusas, aí, o seu sobrinho, oye, mirad, que isto, temos aquí este testamento que nos tocaba. Onde están os cartos? Entón, que pasa? Aí se chega aí, seguramente, ese preito, pero vemos que, vemos o feito, certo? A cabeceira se fai en tempos de Aldonza Esteve de Sotomayor, pero vemos escudos dos Mendoza, e ademais dos Mendoza, en particular do arcebispo Mendoza, polo tanto, López de Mendoza. Polo tanto, vemos aí unha intervención un pouco extraña. Claro, se vos explico que Payo Gómez de Sotomayor estaba casado con Mayor de Mendoza, sobrinha do arcebispo, sabemos aí unha conexión.
Por lo tanto, Cerraí chega ao arcebispo e dice, mira, non vos pelexedes máis, eu soluciono, aí pola miña sobrinha, e financio xa o fin das obras e, por suposto, deixo meu legado. Como o arcebispo morre en 1445, sospetamos que antes de 1445 estaría rematada a cabeceira, que ademais cadra por tipoloxía con outras cabeceiras góticas en Galicia. Aí, sobretudo nese momento, en 1420, temos Santo Domingo de Tui, a propia torre de Santo André da Catedral de Tui, o mesmo, claro, son parentes todos, o obispo San Fernández de Sotomayor, o terceiro do seu nome, o que está aí, por tanto, a conexión familiar, aí xa se ve aí os vínculos. E en 1457 temos ese documento da abadesa Inés Bermúdez, o escudo dos Bermúdez que temos fora, temos aí tamén a que se reúnen na Iglesia Nova. Por tanto, está a indicar que isto está rematado, non hai outra Iglesia Nova, non podemos sacar aí da manga outro espazo. Por tanto, se está a referir precisamente ao remate desta cabeceira, realmente rematada nos anos anteriores. Por tanto, temos aí, gracias a un análisis da documentación, aclarar un pouco a fase. Logo, na lectura de paramentos, Rebeca Blanco e Victoriano Nodar, aí botaron tamén unha boa man a falar realmente a homoxenidade dos paramentos, aí, da parte central da igrexa, e o mesmo, e logo falamos de outra fase. Dúas fases, nada máis. Non é algo que vaya lentamente, aí vemos con claridade como se foi facendo a igrexa. Que tamén hai que dicir, que unha iglesia sin sela, son as paredes, non hai bóveda de pedra, que realmente é o que enlentecería máis a obra, terías que reforzar paredes, etc. Por tanto, isto se fixo bastante rápido, pois a mediados do século XIV, a obra fundamental estaba pechada, agás a parte da fachada occidental, que é un pouco misteriosa, probablemente a principios do século XVI se tivo que reformar, é un pouco misterioso que realmente teña esa porta lateral, esa porta norte, pero, ao final, a porta occidental nunca quixera facer unha fachada nobre por aí. Realmente, debeu xa de pertencer desde o comezo a clausura e non necesitar ou non desexar realmente que a porta occidental fose parte da entrada á propia igrexa. Por iso é importante. Se falaba antes das abadesas, que era importante falar das personaxes realmente máis especiais. Sor María de San Antonio, conhecida pola Monxa Fraile, era un personaxe que vai máis alá do nome, do apodo, porque realmente nos ten servido dunha gran utilidade. Gracias á súa historia, podíamos datar realmente diferentes espazos, desde a propia muralla, temos aí un documento de contrato cos canteiros en 1611, pero no que Sor María de San Antonio participou na construcción. Logo, o propio coro tamén, ela como oficial de carpintería, tamén aí axudou. Aí estivo aí, incluso a súa chegada nos está a falar do locutorio alto e, polo tanto, sabemos que xa estaba feito ese locutorio a mediados do século XVI. Por tanto, a súa vida, aí vamos desgranando aspectos realmente interesantes. Va a ter todo un personaxe, como dixía, sabemos que nace en 1572 en Almonací de Toledo, con máis ou menos 20 anos a familia quere que case, e ela non, é a muller que traballa para os seus irmáns, para o seu pai, na casa, é órfana, non ten nai, por tanto, realmente fuse, disfrazada de rapaz, se dirixe vía Ávila cara ao norte e parece que en un bon punto vai polo camiño de Santiago e chega a Santiago de Compostela. Abrazo ao apóstolo e logo ese vagar baixa cara a Padrón e na casa dun home rico, pero honrado, me di aí o Fray Jacobo de Castro, e dico onde podería ir a un eremitorio. Ela buscaba un eremitorio e aislarse. E claro, o home rico lle dixo, mira, aí está o convento de San Antonio da Pobra do Deán, aí é un lugar que te admiten. Ela vai cara ali, como un rapacinho, chamado Juan Nico, e neses momentos no convento de San Antonio necesitan axuda. Ah, mira, un rapaz que nos axude. Aparte, como ela sabía ler,
ahí a escribir, pues o sea, todos querían que ya se ayudase a la misa. Ahí, decir, como si fuese un sacristán. Él, además, realmente era muy activa, mandaban hacer racados a Ponferrada, Oviedo, él elevaba y atraía las cosas rápidamente. Debe ser que los otros se demoraban por lo camino, tardaban, o seu, ahí no llegaban, él así, era ahí eficiente, ahí no sé un trabajo. Pasan los años, no saben que realmente él es una mujer. Ven o visitador cereseral, todos le piden que se ponga o hábito, que se xa hacer un donado, hacer realmente entre como fraile. ¿Qué pasa? Claro, la xa hacer avergonzada, hacer la situación, ella es confesa, pues el padre guardián, y el padre provincial, que realmente es una mujer. Claro, hay una situación comprometida, y lo que decide, pues, el provincial, hacer franciscano, hacer, venga, la mandamos a Pontevedra, vamos a Santa Clara, hay que hablar ahí con abadesa, a ver. Más o menos sobre 1596. A veces hay un valle de dos años, depende ahí do cronista, entonces hay un poco confuso, pero bueno, vamos, está claro, pasa más de 4 años en San Antonio da Proba do Deán, llega a hacer sobre 1596 aquí a Santa Clara de Pontevedra, el padre guardián, pues va a hablar con la abadesa. Oye, mira, tengo este caso. Mira, claro, la expectación del convento, ay, va a llegar aquí una nova. Entonces atrae, precisamente nos describe o padre Guadramiro cómo a deixa no locutorio, na porta da grade, como se decía, él baixa para termar na porta para que ninguén entrase aí no momento, porque él viña con ropas de rapaz, había que espilo. Entonces, claro, nos da ese detalle, cómo baixa de un lado a otro y nos describe realmente cero convento en esa época. Realmente causa gran expectación, gran jolgorio ahí dentro del convento, cero que ven, están todas maravilladas ahí con Juanico. Pero curiosamente que esa expectación se traslada a toda Pontevedra. Estaba todo. Claro, estamos hablando de una mujer que entra así y dice, no ten dote, es pobre, se afastó de la familia. ¿Qué pasa? Hacer en Pontevedra, hacer va a ver gente que le va a dar dote a ella para poder quedar. Eso estaba garantizado, eso no había problema. Dos años después, entra como musa. Es curioso que en la profesión, ahí se realizan unas grandes festas en Pontevedra. Pero grandes festas, algo que no es fácil, sobre todo a finales del século XVI, atopar. Hacer cabaleiros haciendo ainda xogo de cañas en la plaza de Ferrería. Sabéis, ahí el sogo de cañas, hay un tipo de sogo ainda de carácter medieval, parece una especie de torneo ahí con cañas, ahí se divertía, ainda tipo ahí en su vida, pero era un tipo de sogo caro, porque los fidalgos a caballo podían practicarlo, estar ahí en medio de la plaza. Pues ven, remataban el sogo de cañas y tal, y viñan aquí a iglesia para celebrar que o Juanico, ahora Sor María de San Antonio, María de Gálvez, pues entraba ahí como monsa de Santa Clara. Claro, tenía un carácter muy especial, ya su obsesión, indudablemente, esa vida ascética, precisamente, como otro ejemplo más de todo tema de alimentación. Él ni comía carne, ni bebía. Dos chistes que hacíamos mucho con Israel, con Rafa, eran las botellas de viño que tenía cada monsa cada día, dos botellas de viño. Pues entonces empezaba a contar que Sor María estuvo 20 años sin tomar viño, por lo tanto, el cálculo, pues unas 17.000 botellas ahí sin beber, ¿dónde estaría? Claro, vemos ahí esas cosas, y algunas más harían lo mismo, pero vemos ese camino ascético, ese camino de penitencia, o de trabajar por todas. Le quitaba a vasoira una, iba al forno, a quitaba do media otra, hacía de todo. Ahí, por eso os comentaba el tema de la muralla, cómo también picaba pedra y buscaba. Y además son dos feitos más extraordinarios de ahí las excavaciones. Estaba ahí contando el caso de Sor María de San Antonio. Y ahí, mira, y además entre los milagres que se contan de ella, porque precisamente a su vida se narra para su veneración e intentar a su canonización. Ahí no se recogen esas cosas por casualidad. Y entonces está hablando que precisamente con el tema de la muralla, él asinala y descubre una canteira. Claro, será pedra era cara. E traela para hacer esa muralla alta. Pensad de que con el Concilio de Trento, a clausura se fai mucho más estricta y, por tanto, a bella cerca medieval que tenía hacer el convento, pues
hay que levantarla mucho más. Entonces había que, a ver, ¿dónde sacamos? Si traemos a Pedra del Once, ahí con carros de bois, eso va a encarecer. Pues él asenalou nun punto do convento que decía que ahí había que había unha canteira. Claro, os canteiros, que fixen aí, dicían, se reían, tenían, no, non é posible. Pues ben, ahí, milagreiamente, sai aí a pedra e se pudo facer toda esa muralla que no seu momento, incluso podíamos compararlo hoxe en día, precisamente Fray Miguel Pérez, que era da monacía de Toledo, entonces relata a vida de Sor María, me interesaba, estaba a falar que era a mellor muralla de clausura conventual en España. Hombre, realmente es una muralla magnífica, de calidad, eso está claro. O sea, comparar con otras, ¿vale? Empiezas a pensar, indudablemente no sabes que realmente es de una gran calidad, y por eso merece la pena preservarse y además inhalarse como un signo de identidad, de todo conjunto. Claro, las excavaciones, ahí, pues Israel y demás, y Rafa, están ahí buscando, está topado en una esquina, hay unos pedrotes, unos penascos ahí, y claro, los que estaban a trabajar, decían, no, pero es que eso es una canteira. De aquella pedra, muy meteorizada y demás, pero sí que, pues mira, pues sería esta canteira famosa de Sor María de San Antonio. ¿Cómo nos vaya sudando este tipo de relatos a situar diferentes partes ahí do convento? Inda que non ser nas excavacións, nos atoparon cousas aí super espectaculares, pero sí, cousas que nos explican moi ben a historia do convento, realmente moito máis rico nese tipo de aspectos. Logo tamén no coro. Por tanto, nos está a sinalar, porque non temos máis datos da realización do cadeirado do coro, que ela vai participar como oficial de carpintería no coro. Por tanto, a principios do século XVII, se debe estar facendo todo ese cadeirado. Que a veces as datacións, o mesmo pasa co órgano, eso que a veces baila moito. Pero hai que ter en conta que cando se fai unha cousa así, é moi difícil cambiar. Ni siquiera nas grandes catedrais, cos seus cadeirados medievais do século XVI-XVII, non se puseron a cambiarlos. Se quedaron. E os propios órganos barrocos ou anteriores se quedaron así. O que cambia é o interior, non a caixa. A caixa é a que tens, detrás aguante, de manteña de pé, e o que cambias é todo o mecanismo interior, o organero, é o que ten que arranxar. Para datar precisamente todo iso na mesma, do século XVII, tanto cadeirado do coro como o órgano, que remate un órgano maravilloso. Vamos a ver, logo temos aí outras historias que realmente son moi importantes para coñecer como se movían dentro do convento. Claro, Sor María de San Antonio era moi celosa da religión, piña o que viña, ela teña aí fundada. Que pasa? Cando chega, moitas das monxas facían outras cousas. Quedaban moito tempo no locutorio, falando con familiares ou amigos, non sabemos, e pasaban realmente do que sería as obrigas de coro, as horas que correspondía. Entón, que vai argallar Sor María de San Antonio? A especie de xogo, lle fala a abadesa, en este caso era unha Camaño, creo que era Catalina de Camaño, en 1607, oi, vamos a facer unhas ordenanzas para que se cumpra que a xente, aquí as monxas, vayan ao coro. E como xogo, vai querer imitar algo que no seu momento era o normal e que elas coñecían de oído, porque antes non pudieron velo. Un acto de fe, unha procesión da Inquisición. Claro, eso se celebraba en Santiago. Entón, claro, con todos os instrumentos e demais, personaxes, entón a cada unha asumía un papel. Pois unha tocaba o tambor, outra a flauta, os instrumentos que tiñan ali no coro, dúas facían de alguacís e tal, en procesión. A que non cumprise coas horas de coro, que estivese falando no colocutorio, polos tránsitos do convento, a buscaba, castigo, en plan xogo, gran diversión, pero castigo ao fin do canto, e imitando o modelo inquisitorial, curiosamente. Que realmente es curioso, realmente ese modelo que ve. É probable que Sor María de San Antonio sí que chegase a ver, sobre todo en Toledo, como se formaban. As que entraban aquí en Pontevedra,
sería muy, muy raro hacer que fueran espectadoras, porque tampoco en Santiago se celebraron tantos. 1605, 1604, fueron ahí los primeros autos de fe así un poquillo potentes en Galicia, pero normalmente no daba para mucho más. Por lo tanto, ahí esa suserencia, ese sogo, ahí, todas entusiasmadas, ahí practicando, haciendo eso. Entonces, para que pensáis también, que no interior del convento podían hacer otras cosas, y además imitar. Precisamente na recollida de datos de Sor María de San Antonio tamén indudablemente queren recoller todas as milagres, ademais das virtudes heroicas para ese futuro proceso de canonización. Unha delas é, por exemplo, a parte profética que ela anuncia a súa morte en 1614. E ademais, fixadevos, isto é literal, ela falaba galego, viña de Toledo, pero aprendeu. Por tanto, a vida dentro do convento era en galego. E eran mulleres da fidalguía. Realmente, o seu coñecemento de castelán era o que era, pero realmente, de forma popular, chega realmente a expresarse ela deste xeito. É realmente curioso ver aí algo que sería algo máis íntimo e difícil a topar realmente datos moito máis precisos desa vida no interior do convento, pero vemos precisamente a través da vida de Sor María de San Antonio realmente estes aspectos tan interesantes. En 1616 temos a súa morte. Por suposto, hai outros capítulos aí de milagres. En Pontevedra se documentan dúas milagres aí de algunhas enfermidades, personaxes aí, a mulleres de Pontevedra. Hai outras milagres tamén moi interesantes. Aí, cando lle gustaba a Sor María o tema da horta, entón, ela saía, pero cando estaba na horta, saía sempre chovía. Entón, aí, milagro climatolóxico, sempre. Incluso, chegan a falar que a abadesa, Catalina de Lobera, un día que estaba agardando que viñeran os sacos de trigo, de cereal, que viña aí dos foros, estaba aí agardando, e claro, ves a ir aí pola porta a Sor María de San Antonio, e claro, xa sabe que cando sai ela, aí a horta, pois a chover. E lle suplica a Sor María de San Antonio, mía, non sai despois, que eu estou agardando isto, porque non quero que se me molle o cereal. Ela sorrí, aí, a sorrisa beatífica, aí, e pasa, e pasa da abadesa, e vai a horta, e iso que o día era claro, pois, acabou por chover. Entón, vemos aí, incluso algunha das testemunhas das monxas que entran no seu cuarto, ve un gran resplandor. Entón, vemos aí todos os datos dese intento de canonización que axudaría a cerrar un convento, indudablemente, porque ao longo do século XVII non é casual que se recollan moitas esmolas para Santa Clara, que se fagan moitas obras na segunda metade do século XVII, precisamente por ese intento de veneración. Ela se vai enterrar os pés do retablo da Virxe do Carmen. Por tanto, un lugar aí central, na veneración, e que o lleguen incentivar. Claro, este é un convento que non vai contar con reliquias para ser adoradas. As de San Vicente chegan no século XIX, aí que revitaliza un pouco o culto en Santa Clara, pero hai esos intentos, esas figuras, incluso Leonor de Meira, María Sarmiento, eran figuras importantes, pero máis para o propio convento. Aí, Sor María de San Antonio, pois vai ser unha figura para Pontevedra realmente especial. E logo pasamos a outra das aventuras. Claro, vemos, vos comentaba o tema de Leonor de Montenegro, como a abadesa, que me estou pasando de tempo, vai ser unha abadesa realmente castigada polos franciscanos. E claro, iso nos fai sospeitar da tensión entre os visitadores franciscanos, que eran os que mandaban, os que ordenaban o que se podía facer, e logo temos este caso, aí que me poñan moi generosamente como descubridor. Isto non, isto está aí no arquivo do Museo de Pontevedra, non descubrí nada. O único que, sí que, pode aclarar un pouco máis a historia. Isto xa, no seu momento, creo que Fray Manuel de Castro xa sacara o tema. O que pasa é que, claro, como franciscano, pois, na posición máis discreta, non se estendía moito coa cuestión, pero realmente é interesante e, ademais, é fundamental para entender o convento ao longo do século XVIII. Temos aí un momento de tensión. Aí, 1707, máis ou menos, elas falan
en 1710 que levaban máis de 3 anos aí de rifirrafes, de abusos por parte do padre franciscano, padre Abuín, por tanto aí sufrindo, entonces claro, hacer esa tensión, hacer los problemas co tema das chaves da propia igrexa que entraban, por exemplo, se comenta o tema dos funerais. Claro, viñan non viñan un sacerdote, viñan 6. Claro, con lo cual había que pagar os 6 e había que pagar ya comida os 6 que iba e abusaban desa condición. As monxas decían, "Home, isto non pode ser, aparte, claro, a mellor funerais como fosen así moi moi seguidos e claro, debía haber realmente moita fricción e claro, ese cansancio provocou que en 1710 en Xaneiro, aparte con frío, 18 das 23 monxas que había aquí saísen do convento, saísen da clausura, que eso era algo escandaloso. O que eu dubido é se chegaron a Santiago ou ben realmente foron as torres arzobispais aí cerca, baixo autoridade dos arzobispos. Era o que querían, era, non queremos máis franciscanos e queremos a obediencia dos arzobispos. Antonio de Monroy, que é o arzobispo en esos momentos, Fray Antonio de Monroy, pues se acolle, estaba malo en esos momentos, pero xa curia as acolle, as cree, non hai dúbida, saben do que pasa, e entonces intentan retirarlle precisamente esa obediencia a franciscanos. Os franciscanos se rebelan, se rebotan e se meten en preito. E iso que se interven o anuncio do Papa, pero eles pasan. Preito civil e tal. Pasa o ano 1711, ele sigue aí e ten que intervir o Papa Clemente XI para que, de repente, os franciscanos digan, bueno, tal, es que daba moito a lata, non o queremos. Claro, logo tiveron que, xa forzados, xa deixar realmente a súa autoridade sobre Santa Clara de Pontevedra e pasan as monxas a obedecer aos arcebispos. Claro, iso é unha situación que cambia moitísimo na vida do propio convento. Cousa é realmente visitadores franciscanos, fan unhas cousas, e outra cousa un visitador da curia episcopal, que te vai ordenar, mira, necesitades isto, necesitades este outro, hai que facer obras, e por suposto, o propio apoio económico que poda surdir. Por iso veíamos o edificio barroco que temos aí, que aparte é un edificio magnífico, realmente como unha obra relacionada cos arzobispos de Santiago, que indudablemente ante un estado de ruína que estaba boa parte do convento, dice, mira, hai que suplir estes dormitorios, este refectorio, con un edificio novo. Aquí hai que ter un proxecto, e hai un proxecto de máis ambicioso, porque quedou realmente para, se era necesario, unha segunda fase, ampliar. Un momento que xa non hai realmente moitas monxas. Estamos falando que ao longo do século XVIII, unhas 20 de media, cando a mediados do século XVI eran máis de 50. Aí como se foi asentando, claro, cantas menos mellor, porque así as rentas podían manter aí o seu número, tamén iba por aí. Pero, ainda así, ante esa situación, se construí un edificio realmente con ambición e con todos os elementos para ter completa autonomía, desde as adegas, refectorios, pedería, as propias celdas ben equipadas, aí, co seu lavatorio, etc. Realmente, estamos ante un diseño perfecto. Que pasa? O problema con ese edificio pasa que non podíamos datalo. Era así tan limpo, non tiña aí unhas características puramente barrocas, o exterior chocaba, non é un edificio habitual, debe ser algún tipo de canteiro, arquitecto, que fai cousas fora da zona de Pontevedra, pero a documentación do arquivo diocesano teu alguna chave. Alguna das visitas, por exemplo, a de 1785, fala o visitador do arcebispo do dormitorio novo e do dormitorio vello, aí na súa visita. Por lo tanto, antes de 1785, xa teríamos ese edificio. Aí, con esas características, ademais, que estarían relacionadas coa sacristía que se construí en 1773. Finalmente, se fai ese tipo de marco, de orellas, para tener un pequeno saído fora, que no século XIX se elimina. Pero estaría ese ciclo de obras relacionado
unas con outras. Pero vemos aí un pouco outra situación, e ademais, un pequeno detalle, ese libro, que é o que permite coñecer a historia. Ese libro é o que Ceratopa compra Ricardo Blanco Cicerón, que é un gran coleccionista de arte no século XIX, d'arte, tenía a maior colección de torques celtas aí no mundo, realmente era un apaixonado, e adquire, consigue ese libro, que, claro, pertencía directamente a Santa Clara, o libro de obediencia aí aos arcebispos, e o entrega a Sociedade Arqueológica. Oye, mira, isto atopeino, e afortunadamente se conservou. Senón teríamos perdido realmente unha parte da historia do convento. Realmente veríamos que pasaba algo raro, xa veríamos a través da documentación de Santiago que as monxas pasan a xurisdición dos arcebispos, pero non saberíamos aí o porqué ni que situación tan especial aconteceu. Por suposto, as cinco monxas que quedaron estaban conchavadas, sabían, porque eran maiores, estaba a Damiana de Castro, a abadesa que foi deposta polos franciscanos, que logo o arcebispo pon de novo no cargo. Claro, un pouco de quedar aquí, mira, quedadevos, e logo admiten e confesan o arcebispo que realmente os abusos e tal eran reais e admitían sen problema a as 18 monxas. Entre elas estaba Benita Teresa de Mariño, a que vai traer dous anos despois, en 1712, precisamente o cadro da Virxen dos Desamparados. Entón, vemos aí esas personas que logo se van conectando artísticamente. Non é para nada casual. Logo vamos rematando, porque esta é outra parte importante. A exclaustración de 1868 marca un antes e un despois, que son sete monxas. En esos momentos se ve que a religiosidade decaiga, sobre todo, non que decaiga, senón que as clausuras xa non son tan atractivas, e a religiosidade se vai para espacios máis asistenciais, por exemplo, entón que teñen moita máis vida esas comunidades religiosas asistenciais. Marchan de Caratui e durante varios anos o convento vai ser o hospicio de nenos. Claro, quería meter en Santo Domingo, pero Santo Domingo tamén estaba ruinoso, os nenos para aquí, de acá, pero é habitual, en todos os lugares, os hospicios eran edificios bellos, reutilizados, e os nenos eran sempre os perxudicados. Que acontece? Cando están aquí no hospicio, en decembro de 1869, boa parte do edificio oriental, que é realmente orixe, a parte central de Santa Clara, aí, alrededor do bosque, se arruina, se cae. Afortunadamente, debía ser que non o utilizaban, se utilizan máis que os dormitorios novos. E claro, ese momento, logo o Concello vende a pedra, o material, en 1871, entón se limpou toda esa zona. Claro, se perdeu moitísima información do que era realmente a parte original, alrededor do pozo, alrededor do bosque, da capela, en Santa Clara. Entón, claro, tamén iso dificultou o traballo arqueolóxico, antes de esa limpeza que hubo. E, ademais, obrigou realmente a encaixar realmente todas as pezas. Isto, onde ven, conservamos unha parte medieval na zona azul, na zona sur, isto, como que función tiña. Claro, sabemos no inventario de 1868, non só o inventario dos libros, do propio arquivo, sino dos edificios. Entón, xa falan, precisamente, da zona sur como unha zona ruinosa. Temos aí que o mal estado en xeral do convento, que non deixa de ser casual. Se Santo Domingo estaba ruinoso, estamos ante edificios, ante conventos mendicantes, a pobreza era a expresión normal dos materiais, a igrexa era a parte mellor, aí en calidade, e o resto era un poquinho o que acontecía. Son grandes reformas no barroco, pois permitiu consolidar este tipo de conventos. E aquí non tivo realmente unha gran obra na parte medieval, e sí que, dado o espacio amplo que tiña Santa Clara, pois fixeron un edificio novo, directamente. Neste proceso, a intervención do arcebispo Miguel Pallarico non só rescata as monxas traéndoas de novo hasta aquí, falando co rei Afonso XII, mira,
que recompusera pues aqueles conventos que non tiñan aínda un uso público, como era no caso de Santa Clara, porque se estaba utilizando daquela maneira como hospicio, pero al final non tiña esa designación. Entonces pudieron volver e ademais o arcebispo que fai comprar as bellas casas do capelán, do sacristán, da demandadeira que se tían vendido e crear pues, a súa residencia. Realmente é unha residencia palaciega, aí, non deixe moito alarde, pero é unha residencia como complemento ao propio convento. E ademais unha sala para a escola. Realmente é pouco lembrar o problema de 1868. Eran pocas monxas, pero non tiñan carácter asistencial. Por lo tanto, un pouco para blindarse, pois vamos a dar clases pois as nenas pobres. Seguramente recibisen algún tipo de subvención, precisamente por esa actividade escolar, pero nos dixaron esa pegada funcional interesante, esa sala co seu patio, de características aí de fins do século XIX, dentro do modelo pedagóxico do momento, e que realmente forma parte tamén da historia e das diferentes funcións que vai ter tamén o convento. Xa para a fin da clausura, dous aspectos para ir rematando. Un pouco a pobreza, claro, que non é exclusiva de Santa Clara. O que me contaron, realmente os problemas, pasan moitos conventos de clausura femenino, van a ter fame, van a pasar fame. Realmente, aí, nos anos 50, 60, van a ter problemas, porque hai que pensar que os censos a todas as bellas propiedades desaparecen coa desa amortización en 1836, pasan a depender un poquinho do amparo do Estado, pero pouca cousa aí poden obter, e polo tanto van a ter que sobrevivir. Daí que aparece un testemunho tan extraordinario como ese leitempo do Plan Barça. Claro que é un tesouro, realmente iso non se conserva tan facilmente, e que teñamos iso precisamente, ese testemunho, eso que nos narraban, nos contaban, que tocaban as campas e lle traían cousas as monxas cando pasaban fame, pois vemos eso como a prova realmente do momento. E o mesmo pasa o ter que vender unha parte do terreo tirando esa magnífica muralla para intentar sobrevivir. Iso ten pasado moito, intentar, claro, desgraciadamente, esa situación de desamparo que provocou tamén unha perda de patrimonio. Entón, a partir do 2017, o convento xa se pecha como tal, se vende, pois hai pouco máis dun ano, aí se compra por parte do Concello, pero vos quero contar unha última cousa. Como vos estiven aquí, no 2009, non se me ocurriu para nada, e unha pena desas cousas aí, preguntarles polo arquivo para visitar, porque, me fui a un arquivo histórico nacional, visitei para todo relacionado con Sotomayor, Santa Clara, aí que me interesaba, pero sí, o que me interesaba era ver o interior da igrexa, porque para o culto non era o mellor momento para sacar unhas fotografías ou para examinala. Elas amablemente, o sacristán, me abriron as portas, pero como digo, non se me ocurriu para nada visitar o arquivo. Quizáis daquelas podría ter descoberto ou dar unha información un poquinho máis ampla sobre ese material que tiñan. Pero, bueno, aí foi unha decisión que tomei, porque realmente, aparte, que tocaba das abedesas da Casa de Sotomayor, estaba en Madrid. Entón, me fón para aí. Pero un pouco para que vexades que a veces aí a vida dá voltas e a veces estas cousas que te sorprende, que volvas a cada vez os sitios que visitaches antes, que estudiaches, aí con bo gusto. Un pouco resumo do edificio, porque xa vos falaron antes, sobre todo Vitoriano Nodar, o traballo de lectura de paramentos. Como en xeral, temos un gran espazo acotado por unha muralla, un espazo urbano medieval conservado, é o maior espazo medieval conservado en Pontevedra. Aí, enclavado, aí, sen prácticamente tocar, unhas edificacións que, por suposto, van a ir desenvolvéndose alrededor desta igrexa, marcada orientación, en paralelo co camiño a Rivadavia, e a partir dai van surdindo os diferentes elementos que non se van a pechar nun claustro, porque indudablemente depende moito da propia estrategia da comunidade religiosa, dos intereses, sobre todo do coste, pero que vamos
Vamos a comprobar cómo Cerdolongo, Cerdotempo, se va a ir cubriendo diferentes zonas, van engadiéndose aspectos interesantes, por ejemplo, el tema da fonte sobre 1685, a fonte ahí central, que no es casualidad, es decir, en un momento había un libro, realmente de todas las servidumbres por las que pasaba auga que se canalizaba hasta Santa Clara. Por lo tanto, hay esos derechos de agua para alimentar frente a esa fuente que acababan de construir y, por supuesto, de alimentar el propio convento. Por lo tanto, hay diferentes aspectos que luego se van conectando entre sí, que realmente es lo más interesante. Por supuesto, diferentes aspectos históricos que nos dan pues, la vida de un convento con unas personas femeninas realmente interesantes que realmente tuvieron un papel destacado en Pontevedra. Ainda que a idea que teníamos realmente hoy en día es de unas mujeres que rezan mucho, que están en clausura, que prácticamente no tienen vida, pero claro, eso es la idea actual, distorsionada, de los años 50, 60, 70, 80, porque yo tengo contacto con monjas de clausura, familiarmente, entonces sé cómo. Como se mueven, cala a su vida. Pero claro, la idea de mediar es muy diferente. En el século XVI, XVII, vemos cómo se comportan o qué acontece. Luego tenemos ahí episodios diferenciados. Luego, por supuesto, no podemos serializar. O de Leonor de Meira con 6 o 8 años, eran casos también bastante puntuales. Pero también pasaba hacer con viudas que querían meterlas en un convento a fuerza. No era algo seral, pero se daba. En el caso de Benita Correa, que quieren meter en 1801, un canónigo de Lugo, viuda porque consideraba que no iba a cuidar bien de sus sobrinos y de la facenda familiar. Claro, vemos ese dato, y parece que Benita Correa entró en un convento. No, Benita Correa pelesó, reclamó a dote matrimonial, y al final realmente aquí nunca entró, pero ese papel quedó en el archivo diocesano de Santiago. Y curiosamente son las cosas que luego hay que investigar en paralelo a ver qué surge. Y veis ahí un poco a mala intención de ciertos personajes que, por supuesto, como os decía, no hay que serializar, pero sí que existieron esos movimientos. Como también, por supuesto, que sería un capítulo aparte, casi una tesis doctoral, o a cuestión médica de las propias monjas. En el século XVIII no son las dos século XVI. En el século XVIII tenemos un montón de expedientes ahí médicos, con monjas, estaba mal y pedían ir a los baños. A los baños a Cuntis o a Ponte Caldelas. Y algún había que diciendo, bueno, es que o dos baños es muy caro, o médico me di que con esta medicina me curo, y luego un paseo a caballo fuera de la clausura do convento, ya estuvo bien. Claro, esos papeles luego pasaban allí, pues a Curia, ahí de Santiago, para que autorizasen, oye, mira, o médico di que tengo que salir a dar un paseo a caballo por fuera de Pontevedra, ¿qué hacemos? Entonces, que eso se daba, esa circunstancia se daba. Claro, vemos que hacer un tratamiento muy diferente de lo que acontecía en el século XVI o el século XVII, claro. Ahí siempre tenemos que ver que hay evolución, es longa, son muchos séculos de historia, realmente muchas historias en un lugar como este, realmente importante. Bueno, remato porque si no, aquí no acabamos con las anécdotas. Muchas gracias a todos.